Bueno, pois hoxe, Coto de Caza, achégase ata a última explotación habilitada en Galicia pola Administración, que non é outra que a ECC Valdemaría, e acompáñanos o seu promotor, Adolfo Limes. Bos días, Adolfo. Bos días. Bueno, en primeiro lugar, como se te ocurre esta idea? Pois saiu unha decisión que eu coñecín de que este monte iba a marchar da Sociedade de Caza Fornense, da que eu incluso fai anos fun presidente, escoitando que se iba a marchar para cotos, que había dúas ofertas por aquí de cotos lindeiros, pois eu achegueime ao presidente da Comunidade de Montes e dixenlles se había posibilidades de cederme a min porque coñezo as calidades destes montes. E así naceu. En principio a miña idea só era coller un anaco do monte, e dixeronme todo ou nada. Foi cando me enterei da posibilidade de facer un coto de caza privado ou medianamente privado a través da figura da ECCC. Dende ese día ata hoxe, que recordemos ben de estar, digamos, aprobada a explotación, hubo, digamos, un largo camiño e non sempre fácil, digamos, sobre todo en plazos e en tempo. É triste, moi triste, que desde a administración, cando non hai problemas, porque aquí non houve problemas, eu penso que moi lenta e non houve por parte da Consellería de Medio Ambiente, digo claramente, eu creo que unha vontade de asibilidade, porque ao fin e ao cabo, home, se hai problemas de lindes, de discusións, de alegacións por parte de alguén, pero é que foi unha explotación que se creou que ata o momento da Constitución definitiva nunca houve alegación por parte de ninguén, sin embargo, botouse casi 2 anos para conseguila. É unha cousa que ainda non entendo hoxe. E aparte, eu penso que é algo que dinamiza o rural de unha maneira boa, sin facer dano a ninguén. Pasa que ao mellor hoxe en día non hai, bueno, a caza pois estáse vendo como algo negativo, e o triste que se vexa desde a propia Consellería que xestiona a caza. Ou esa é a impresión que me deu a mí, porque non entendo tanta lentitud. Hoxe está conseguida. Teño que agradecer unha cousa, máis que a Consellería de Medio Ambiente, ao medio rural. O apoio que recibín de medio rural e que recibo é espectacular. Quisera recibir o de Medio Ambiente. Ben derivado da burocracia administrativa que é existente en todas partes, porque é triste. Si trámites, exposicións públicas, a veces incluso se espera a terminar un trámite para iniciar outro, con lo cual queiras que non, eso retrasa toda a tramitación e un pouco, a veces, hasta fai que ir no desánimo, o que aposta e, sobre todo, o que pon o esforzo e hai que dicirlo, e o diñeiro. Teña sorte ou a desgracia de dedicarme ao mundo da xestión de empresas, como asesor de empresas que son, e che podo asegurar que para crear unha empresa de calquer sector, se chegas a tardar o que tardas isto, é que te arruinas. É un medio arruinado, non? Home, non é só, pero a miña inversión que hai aquí metida, que ronda os 20.000 euros nestes momentos, está parada. É unha pequena inversión, pero está aí parada. Calquer cidadano que quere montar unha cafetería, aseguroche que en 2-3 meses está funcionando. Pero aquí non podes botar 2 anos. Estamos falando dunha actividade empresarial, permitida pola lei. É o que non entendes ti que haxa tanta traba, tanta burocracia, non? Ten que ser máis áxil. E pidolle desde aquí á administración que o vexa. A parte da traba tamén, digamos, non para mí, porque a mí xa me fastidiaron, non? Nesa lentitud. Pero de cara aos que ven detrás, que a competencia é boa. Que eu non son dos que digo, ojalá houbera... Non, a competencia é boa. En calquer sector. Oblíganos a innovar, a estar competindo entre nós e facelo cada vez mellor. Aparte disto, digamos, temos un espello no resto de España donde este tipo de explotación, de cotos intensivos de caza, como ben comentabas ti, son un auténtico filón para o medio rural, para as casas de turismo, para os restaurantes, é dicir,
encima un período no que non hai outra actividade no monte. Non, a verdad que tampouco vamos a entender como incluso certas entidades que din defender a caza aos cazadores tampouco, digamos, non poñen en valor isto, todo o contrario, incluso se permiten o mal gusto de criticar as explotacións cinexéticas comerciais. Sí. Non sei se aí, eu non sei, que me perdonen os das federacións de caza, pero non sei se terán tamén algo de parte de culpa. Mira, non hai moito, a raíz disto, estábase constituindo, xunto coa do Valdemaría, case ao par, creo que hai en Pontevedra, unha da zona de Lalín. Non coñezo ao presidente da Sociedade de Caza de Lalín, e desde aquí gustaríame conocelo, e falar con el directamente. Pero nunha entrevista que lle fixo o señor presidente da Federación Provincial de Caza de Pontevedra, o señor Couselo, nunha entrevista que lle fixo non fai moito, como criticando a ECC que lle estaban constituindo ali no coto, e incluso dicindo, espero que non haxa problemas, de alguma maneira estaba incentivando coas súas verbas, coas súas palabras, a que houvese problemas. E creo que somos todos caza, e vamos xestionando dunha maneira privada e outros dunha maneira social, pero é todo caza. E o que non o queira ver así, ten un problema grave. A caza é caza. E hai que non xestiona de maneira privada e de maneira social ou pública non, pero social. É o mesmo que outras tantas cousas na vida. A sanidade pública e privada coexisten e funcionan perfectamente. Entre elas... Entre elas... A veces vas a pública e derivan a privada e ao revés. No tema da caza tamén ten que empezar a entender. E o mesmo pasa en Castela. En Zamora mesmo. Aí ao lado que a maioría dos galegos fomos ali alguna vez. Hai cotos sociales e hai cotos privados. Aquí parece que non se acaba de entender. Bueno, pues pasamos eses trámites, afortunadamente a fundación está habilitada, está en regla, costou tempo, esforzo e un feixe de camiños ali a delegación provincial, pero afortunadamente está. Entonces, se te parece, vamos a facer un percorrido por ela e pouco a pouco vamos a ir desgranando para todos os que lle interese conocer este tipo de explotación. Parece? Moi ben. Aquel monte alto, e baixa todo pola cúspide hasta lá, naquel último cotiño, esta cúspide aquí cerca, que ali métese hacia baixo, hacia o río que ven de Galaxe. É o límite con Galaxe, baixa polo Regueiro, vai por aí, e despois sube, por iso se vamos ali aquela pedra, sube por alá, vai todo pola cúspide, unha pista que hai. E onde é o cacho abajo de... Aquela pista que estaba enmarcada, chego ao alto daquel coto de alá e baixa diagonalmente hasta o río que vai por aí, que é o límite con Piñeiro. Bueno, pois seguimos percorrendo a ECC Valdemaría, Adolfo, e a verdad que chama a atención xa o traballo de xestión que hai feito en estes anos de espera. Sí, que non son poucos. Digamos, como é unha explotación de caza menor, cales son as previsións da actuación que tes aquí na explotación? Aquí agora mesmo hai construídos sobre 16 biotopos. 5 deles son de perdiz e os restantes son de coellos, 11 restantes. Bueno, pois intentar facer repoblacións tanto de perdiz como de coello e facer que isto vaya a máis. Ahora mesmo hai zonas onde hai coellos que bueno, que rei de como estaba o monte, tamén hai algún bando de perdiz deserdado, pero hai que traballar, hai que reforzalo e todo vai ser con soltas en biotopos
Claro, coellos e perdices vidas de granxas que hai que aclimatar, que hai que adaptar a este entorno. Falando de aclimatar e adaptar, hai outra ferramenta de xestión que xa podemos comprobar que está posta en marcha aquí, que son as queimas controladas, que a todos os efectos son moi beneficiosos para a recuperación da caza menor. Pois e dai che decía eu que teño bastante máis que agradecerlle a Medio Rural que a Consellería de Medio Ambiente, porque estas queimas, a autorización ven de Medio Rural. Pois eles que non teñen nada que ver ca caza, pois eu tramiteinas a través da Comunidade de Montes, falando con eles, pois dixeron, pois claro que sí, é necesaria. E aí o ves, fixemos dúas o ano pasado, hai un par delas máis proyectadas de cara á vindeiro inverno, eu penso que é o máis importante, porque agora mesmo estamos nunha temporada de incendios delicada, moi delicada. Tamén tendes desbroces naturales, digamos, porque se ve a presencia tanto de vacas como de cabalos no monte que tamén axudan a conservar este cuadro, digamos, de monte que a verdad que é idílico para a caza menor. Desgraciadamente xa non hai o gando que había, desgraciadamente. Aproximadamente habrá unhas 150 cabezas aquí, tanto entre cabalos e vacas. O ideal sería que houvese moitas máis, non vai habelas porque o lugar está abandonado. Pero bueno, ainda axuda. Este é un monte, como veis, que estamos enclavados na Serra do Suído, un monte que ten unhas calidades para a caza menor como poucos montes na provincia de Pontevedra, que é o que digo. E incluso me atrevo a decir en Galicia. A mellor aquí arredor nosa hai 3 montes limítrofes, 3 cotos de caza limítrofes, que teñen unhas condicións máis ou menos similares ás nosas, pero son montes excepcionales. Que a caza menor non é a que era fai 30, 40 anos, xa o sabemos, pero bueno, por calidade de monte non hai mellor, atrevo-me a dicilo, e non quero pecar de soberbio en Galicia. Tamén chama a atención que outra das cousas que hai, aparte de ser a Serra do Suído, que hai moitísimos puntos de agua. Moitos. Aquí no Tecor pode haber, así que conteu 4 regueiros, 4 regatos que nacen aquí, un deles é un naciente incluso do río Tea, donde incluso a Consellería de Medio Ambiente, pois, na parte baixa, me vedou ali, me vedou unha zoniña, porque chaman a Poza da Meáns, porque é un espacio natural protegido. Pero neso é algo tamén a ter en conta, porque é fundamental para a caza ter onde beber, incluso se ves cos cans un día como hoxe, pois tamén que se poidan refrescar, non andar con bidóns de agua no coche, ou ás espaldas, e se andas por aí entrenando. Outra das cousas que hai, porque a caza menor, esta función de caza menor, lógicamente, contempla todas as especies de caza menor, non sei un pouco que balance ou que impresión tes sobre arcea, raposo, para todo aquel que lle pudese interesar non só a caza de conexo e de perdiz. Sí, aquí cazarántese, como ben sabes, coello, perdiz, despois tamén raposo, arcea. Arcea é unha especie que está moi de moda para os que cazamos pluma, pero que depende de certos factores climáticos de si entra ou non entra, non? Eu creo que hai unhas zonas espectaculares para arcea. Eu que son cazador de arcea, non son un fenómeno, pero son cazador de arcea, podo asegurar que estamos nun monte que hai arcea. Cando a temporada é boa, cando en Galicia entran arceas, aquí entran. Non hai tantas como pode haber nas zonas da costa de Lugo, pero sí, na provincia de Pontevedra é unha zoniña que están aquí de paso, e a veces que bastantes quedan, que baixan pa a zona do Miño, Rosal, é bastante arcea. Depois tamén vai haber batidas de raposo, o pombo tamén se pode cazar, que talgúns aquí hai bastante pombo, e terei que ver tamén, porque vexo danos en algunhas certas partes do coto de xabarís, e o xabarí é un enemigo para min importante, sobre todo da perdiz. Claro, o xabarí é un predador nato que come todo o que hai no chan, e tanto a perdiz como o coello, digamos, crían no chan, entonces eso está claro. Os ovos, eso papos no momento. Claro, aí a Consellería, a lei que temos, as explotacións cinexéticas, tenos un pouco limitado o tema, por non decir prohibido, non se entendo por qué, porque estamos falando dunha explotación cinexética que non ten 200 300 hectáreas, que estamos falando de 1.500 hectáreas. 1.500 hectáreas de monte. E onde os dereitos cinexéticos están cedidos a unha empresa, e os dereitos cinexéticos deberían ser de todas as especies. Hai cousas que non se entende, pero bueno, é así a norma.
O bo é que sea así a norma que se cumpla, non cabe duda, pero tamén a administración ten que cumplir e darlle agilidade noutros temas, como foi na Constitución, non tanta lentitude. E ainda menos mal que houve aí uns cambios de xefa do servicio de MEDE, porque antes de Santi, o que teño que agradecerlle a Constitución agora mismo, a resolución, había unha señora que iso unha kamikaze. Que me perdone incluso se me está escuitando algún día me escoite, hasta ignorante no seu traballo, porque non conocía nin a lei. Podo dicilo con seguridade, porque tuve un par de resolucións que dices, tío, home, por amor de Dios, o carajo que levou anos. E diste, pero esta señora xestionando caza na provincia desa maneira, metendo trabas, pero trabas que inventadas, é dicir, a lei está para cumplida, se na caza menor, se o que nos permite só é caza menor e danos por xabarí, pois hai que cumplilo, ainda que o monte este é tan bo para caza maior como para menor, e hai extensión de sobra, pero bueno, eu o que me vou a dedicar, é o que quero, e o que me gusta é a caza menor. Bueno, pois vamos a seguir percorrendo estes paraxes, que a verdad que non sea para disfrutar da xornada cinexética, é un auténtico placer contemplar estas serras. Hasta se ven, como vos decía, hoxe o día non está moi claro, pero vense perfectamente as cimas. Pois te parece, alá vamos, Adolfo. Veña. Pero que non foi coello soltado. Mira, fixera o corte, fixome outro palá. Desapareceron. Os desbroces daño non lle fan. Xa, pero que desapareceu o coello todo, macho. E de feito está me dicindo Tino, ahora espera, por si quedou algún. Claro. E tal, pero se non tenemos que meterlle aquí uns 20 coellos ou así, porque non ves un. Chaval, non entende. Me gozo en un pozo. Me gozo en un pozo, macho. Bueno, pois seguimos acompañados de Adolfo e nós, lógicamente, sabemos onde estamos. Pero todo aquel que queira saber onde está a ECC Valdemaría, dalle a ubicación exacta, Adolfo. Isto estamos no concello de Fornelos, na parroquia de Estacas. Estamos situados moi pertiño das cidades galegas, porque Vigo está a media hora, Pontevedra a media hora está, Santiago pois pode estar a 41 hora, ponlle, Coruña hora e media, Ourense unha hora, porque ves pola Gañiza e a carretera che trae aquí, de feito aquí por abaixo pasa a carretera comarcal que une Pontevedra ca Cañiza, pasando por Puente Caldelas. Pontareas mismo está a media hora, Mondarizo mesmo, é dicir, que está situado nun enclave moi cercano e moi céntrico para os núcleos de cidades importantes. Lalín mismo a unha hora estará. E nada,
o paisaxe idílico, isto é espectacular, plena Serra do Suído, de onde, como decía antes, vese perfectamente as Cíes, Vilaboa, Arcade, parte de toda a comarca de Fornelos, Puente Caldelas e Montaviz. Esta explotación, lógicamente, é unha explotación de iniciativa comercial e, como tal, ten que intentar cubrir esa parte de comercial. Que se poden atopar os cazadores, digamos, que necesiten os servicios aquí na explotación? Adiestramiento, caza, que ofreces, Adolfo? Sí, eu o que vou ofrecer, eu oferto, tanto tarxetas de caza con adestramento anual, en perdiz e en coello, como adestramento solo tanto para perdiz como a coello. Tamén venderei tarxetas diarias de caza tanto de perdiz como de coello. Pero a miña intención é centrarme moito en tarxetas anuales. Eu non busco máis que 30 cazadores aquí. Si consigo, invito a que a xente que queira vir a 30 escopetas cazando aquí, ese é o suficiente en caza menor de coello. Para min é suficiente. E 10 ou 15 en perdiz. Isto é algo que quero facelo, se llama palabra exclusivo, non sei se exclusivo ou non, pero bueno... Diferente. Diferente. Son 1500 hectáreas donde cazar 30 persoas sola en coello, creo que en poucos sitios se vai a topar. E despois está adestrar. Tampouco quero masificalo con adestrar. Si hai 30 persoas de tarxeta anual con adestramento, ao mellor con 10 máis, para mí suficiente, porque o que non trato é que tamén crear unha zona de adestramento e estar ali a codazos, que é o que pasa na maioría dos tecores hoxe en día, non? Desgraciadamente, a caza centrase nunha zona e aí caímos todos. O que está claro é que aquí son 1500 hectáreas de monte puro e duro, de serra pura e dura, e encima tamén nos comentabas un pouco que tes intención medio de aparcelar, para non castigar zonas e para que a xente vaya rotando e poidan, entre comillas, disfrutar de toda a extensión da explotación, non? Sí, eu farei 4 zonas, 4 cuarteles de caza, donde se van rotando entre eles, e incluso cando finaliza o que é a caza con escopeta, o que cando pasamos a adestrar, porque a miña xestión vai ser moi similar, e digo, moi similar a dos tecores, é dicir, eu ainda que se vai a poder cazar todo ano, tratarei de evitalo, se é posible, tratarei de evitalo. Quero facer algo distinto, pero como coto de caza, e decíache que cando acabe a temporada de caza vaise cazar, digo, adestrar en cada unha das parcelas rotando sempre, non vou deixar unha zona fixa de adestramento, para que os cans sobre todo non se resaben, porque os coellos, cando de coellos, se o levas sempre a mesma zona, xa vai, tan pronto como soltas do coche, xa che vai para ali, xa sabe que ali botei 2 coellos a semana pasada. Entonces aquí vanse rotando non sei se mensualmente ou cada 20 días, as zonas de adestramento. Hai outro tema que tamén demandan cada vez máis os cazadores galegos, que son eses pequenos espacios, digo pequenos porque non se necesita unha extensión moi amplia, dedicados á zona de caza intensiva, é dicir, vir que as súas pezas, que pertinente guía sanitaria con autorización. Non sei se xa tes pensado en algunha zoa, pois tamén dedicar a zona de caza intensiva para ese tipo de posibles clientes. Non é o que busco directamente. Podemos chamar un híbrido intensivo e caza. Eu non salvo que a cousa se torza, a intención é que a caza solteo. Teño cerres de peches de perdices, de aclimatación de perdices, e si é certo que eu esas perdices soltarei nas eu, ao mellor 15 ou 20 días antes, para que lle den outro xogo. Non é traer ti a caixa de perdices, soltalas e detrás delas. Non, aquí a perdiz vas a ter que buscala. Eu busco que aquí se cace. Eu son cazador. Non me gusta, me chamado algún por aí me chamou, oye, faríame vostede un ojeo. Non, ten que irme moi mal para facerlle un ojeo. Non é o tipo de caza que busco. Eu busco caza menor con can, donde a caza sexa o máis posible a caza que había fai 40 anos, onde hai que sufrir, hai que baixar a por as perdices alá abaixo, e todo demais. Eu mismo no coello, non busco ese tipo de soltar unha caixiña que che dou, ainda que veña, non é iso. Pero que sí que garantizo que vai haber perdiz e o monte, como estades vendo, a perdiz é inigualable. Esa parte de experiencia de cazador tamén che dá un plus a hora de gestionar unha explotación, non, Adolfo? Por iso estou medio nisto. Porque xa te equivocaste, como a todos, xa nos equivocamos moitas veces. Seguirei me equivocando. Pero bueno, de iso se trata, por iso decía ao principio da entrevista que investigación nas empresas, investigación privada e pública, caza privada e pública, privada e social, ten que coexistir e xuntarse entre elas e botar man unha de outras. A Federación de Caza ten moitos anos de experiencia, pero que non pode ver a Federación de Caza
con mal ollo e meter paus nas rodas das ECCCs, dos cotos privados que se están creando, porque ao fin e ao cabo todo é caza. Todo é caza. Eu fago unha reflexión. A maioría dos que dirixen as diferentes cotos de caza, tanto a nivel provincial, federacións de caza, como cotos particulares a nivel Galicia, Tepores e incluso a nivel Federación Galega de Caza, o 90% desos dirixentes cazan en cotos de Castela. Son cotos privados. É algo incongruente. E algúns deles incluso potenciaron a primeira explotación cinegética comercial que houve en Galicia. Que non estamos elexos aquí tampouco. Exactamente, non quero falar de eso. Por que estamos en contra de algo que vos consumides? Hai que ser coherentes e non ser hipócritas. Si é certo que a xente fastidialle, neste caso, eu hasta aproveito, porque hoxe en día son un dos... Bueno, como conseguín este coto de caza, estes terrenos para facer a explotación, pois na Fornelense venme mal. Non sabían eles, e non se lle quixo explicar, pois, da xunta directiva, que se iban a marchar. Iso é o que nunca queren entender eles. Eu non estou aquí por que ibanse marchar. Eu si é certo que conozo este monte perfectamente. E como o coñezo, porque dirixín a Sociedade Fornelense durante 4 anos, pois dixen, home, antes de que leven outros, pódeme sair mal, pero isto é espectacular. En eso estou, así entrei nisto, pero o que ten que entender, que é o que che iba a decir, aqueles cotos que van perdendo terreno, que aquí tamén poden vir a cazar, de outra maneira distinta, é que ten que subsistir a caza social coa caza privada e botar mandela, e nin é un apestado, nin eles, nin nós, non sei, noutros estamentos da sociedade non pasa isto. Non pasa isto. Ti non ves unhas peleas entre a sanidade pública e a privada, entre a educación privada e pública, todo o contrario. Para nada. Investigan as dúas por partes e botanse mans, comparten ideas e proxectos e melloras. Imagino que como conocedor do terreo e da Sociedade de Caza da Fornelense e do pueblo de Fornelos e os alrededores, aquí tamén hai casas de turismo rural a que o cazador pode acudir e darle, digamos, ese plus de turismo que se non fose pola actividade cinegética non virían hasta esta zona, verdad? Claro que sí, e incluso teño unha casiña aí no pobo que quixeron eles, Comunidade de Montes intentou facer no seu día, por aí pasa o camiño mariano, a ruta mariana, e quixeron facer un albergue, pero por as condicións da casa non lle dan o permiso de turismo, non? Entón, esa casa está a disposición miña para alugar a cazadores, está composta por 6 literas, cociña, churrasqueira fora, e pódese perfectamente alugar. É unha cousa que non dixen antes, que é caza. Non me gusta o dos intensivos tal como falamos de soltar a caixa e tal, pero sí tamén pode alugar o coto para aqueles que queiran 6 ou 7 persoas que queiran vir a disfrutar del na súa totalidade, con servicio de comida, desayuno, cena e disfrute de caza. Incluso, que é o que me encanta a min, podes ir traer a comida ao monte, que iso é un lujo. Pois falando de lujo, é un lujo, lógicamente, compartir esta mañá aquí contigo, pero despois de todo isto, a donde teñen que chamar, a donde teñen que dirixirse, se están interesados en acudir aquí a ECC Valdemaría, Adolfo? Nada máis que chamar o teléfono 600-685406. Eu son Adolfo e invítovos a todos que cando menos veñades a ver os terreos e aqueles que poidades e que ireades disfrutar dos mesmos practicando a caza realmente ou adestrando, aquí me tedes. Pois non nos queda nada máis que darche as gracias pola acollida, por mostrarnos este paraíso natural en plena serra do Suído, e xa que chegamos hasta aquí, ahora pouco máis. Sí que como suele decir, sorte e al toro. Un auténtico placer, Adolfo. Gracias a vos, un placer meu. Gracias a todos. Pois isto foi o que dou de sí, a visita de Couto de Caza hoxe a ECC Valdemaría. Un saúdo a todos.